Penso que centos de miles de galegos que esperan por unha prestación, que esperan por unha operación, que esperan por unha consulta, opinan de outra maneira, pero se vostede pensa que vai ben, perfecto. O que nos preocupa é que o pasado 3 de xuño o Diario Oficial de Galiza publicaba as ordes da Consellería de Presidencia nas que nun caso se reducía nun 50% o orzamento para proxectos de cooperación ou desenvolvimento e no outro eliminábase, deixábase sen efecto unha convocatoria para proxectos de axuda humanitaria. Estes recortes para nós son graves porque, desde logo, revelan a peculiar concepción que vostede e o seu goberno ten da austeridade e, por certo, tamén da solidaridade, esa que falábamos de ética outro día. Pero realmente o preocupante é a motivación e o contexto no que estes recortes se producen. Canto á motivación, a exposición de motivos das dúas ordes xustifican, co que supoño que agora se convertirá xa nunha cláusula de estilo nas ordes de recortes que están por vir, en que os recortes están justificados polo necesario equilibrio entre ingresos e gastos ante os posíveis incumprimentos por parte do Estado dos compromisos de achegas do anticipo do Fondo de Cooperación previstos para 2011. Vostedes esgotaron 2 anos da legislatura falando do burato do goberno anterior e agora os 2 seguintes falarán dos posíveis incumprimentos do goberno español para justificar podas, talas e recortes. O contexto. Home, eu quizáis pense vostede que son mal pensado, pero eu penso que non é casual que estes recortes e outros que agora lle falarei se produzan xusto despois das eleccións. Xusto despois das eleccións nun ataque non sei se de soberbia ou nun ataque, desde logo, do que denunciábamos desde o Bloque Nacionalista Galego desde a campaña de que os recortes estaban deixándoos vostedes para despois das eleccións, que tiñan unha senda oculta de recortes sociais para despois do 22 de maio. Voulle poñer algúns exemplos. Diario Oficial de Galiza dos días 19 e 21 de maio, o fin de semana das eleccións. Privatizan 11 centros de día, unha vivenda comunitaria e un fogar residencial. O curioso do caso non é que privaticen, isto é o que fan en todos os ámbitos, é que dun total de 585 prazas, únicamente licitan a metade. É dicir, van a abrir centros de día, algúns deles levan máis de 2 anos pechados, construídos e pechados, pero só van sacar a metade das prazas. Por que? Austeridade, non hai cartos. A Consellería de Traballo e Benestar prevé elevar nun 27% o prezo dunha praza nas escolas infantís públicas. Pregúntome se isto tamén é consecuencia do teito de gasto que aprobaron onte. O 31 de maio, o DOGA publica a orde pola que se convocan as axudas para a adquisición de libros de texto que este ano son un 10% inferiores ás do ano pasado. É dicir, eliminaron a gratuidade dos libros de texto e as familias que se benefician poucas das axudas van ter este ano menos axuda que houbo ano pasado, cando creo que a crise foi a pior. E o mellor é o DOGA do 13 de xuño, 2 días despois da proclamación do señor Negreira como alcalde da Coruña da súa toma de posesión, deixase sen efecto un concurso para construir unha área residencial universitaria pública no campus del Viña. Iso sí, xa anunciaron vostedes que os terrenos que se expropiaron os veciños del Viña van seguir aí para construir unha residencia privada. Non sei se isto é austeridade ou negocio, pero todo isto, señor Feijóo, é o fiel reflexo do que vostedes están facendo e do que nos espera despois do 22 de maio. Que valoración realiza vostede destes recortes e da situación social de Galiza? Máis nada polo de agora e moitas gracias. Moitas gracias. Respostar o presidente da Xunta. Señoría, vostede me pregunta sobre a situación social de Galicia e é evidente que a situación social de Galicia non pode calificarse en ningún caso de boa. E non pode calificarse de boa, señoría, porque, como vostede sabe, estamos no país con máis paro de Europa. E formamos parte de un país que, ademais de ter o maior paro de Europa, ten agravada a súa situación social por unha determinada suma de decisións e, sobre todo, por unha determinada ausencia de reformas. A primeira é que se subiron os impostos a todos e para comprar todo, coa suba do imposto de valor engadido. En segundo lugar, porque se incrementaron os prezos da enerxía a todos, cun 40%, por exemplo, o incremento da enerxía eléctrica. En terceiro lugar, porque se baixaron os salarios, por exemplo, en Galicia, 150.000 familias empregadas públicas, e se conxelaron as pensións, en consecuencia, se baixou o seu poder adquisitivo preto de un 4%, en Galicia a máis de 500.000 de familias pensionistas.
Polo tanto, señoría, o que é certo é que todo isto, xunto co estrangulamento do crédito por unha improvisada reforma financeira, o que está é producindo máis paro, máis desemprego, máis déficit, máis débeda e peor situación económica. Señoría, comprendo que vostede ten que dicir aquí unha cousa e nos 42 concellos que goberna con esta política económica decir outra. Nós dicimos o mesmo en todos os concellos e en todos os parlamentos. Señoría, sobre residencias, centros de día, escolas infantís, claro que me gusta falar. E me gusta falar porque os galegos foron capaces, en plena crise económica, facer máis prazas de centros de día de residencias que en 4 anos cando vostedes xestionaban a bonanza económica. Sí, señoría, en residencias, en 2 anos, máis de 1.100 prazas. En centros de Alzheimer, máis de 180 prazas. En centros de día, máis de 838. En definitiva, 4.870 prazas novas fronte a 4.038 que vostedes, cando estaban no goberno e deixando a deber, fixeron durante 4 anos. A verdade, señoría, é que a situación, por suposto, que é mala. Pero a verdade é que, entre todos, estamos sendo capaces de abrir máis prazas de escolas infantís en estes 2 anos que durante os 4 anos anteriores. Levamos aperturadas máis de 2.000 prazas de escolas infantís novas no que levamos de legislatura. E xa lle anuncio que este ano iniciaremos e aperturaremos máis de 1.000 novas prazas de garderías infantís. Señoría, esa é a razón. Esa é a razón. Comprendo, señoría, que é moi fácil deixar a deber, que é moi fácil decir que se fai e non facer. Eu estou falando de números concretos. E, por certo, señoría, por certo, silencio, por volvo favor. a reiterar, nin en época de bonanza, nin en época de crise, este goberno lle vai a financiar os libros, por exemplo, os deputados e as deputadas da Cámara. Si lle vai a financiar os libros as rentas medias e baixas. En este ano vamos a financiar libros a máis de 38.000 familias que se incorporan a este programa de financiamento solidario dos libros de texto. Señoría, non esquenza vostede os seus principios. Sabe que as rentas baixas e as rentas medias teñen que ter máis axuda que as rentas altas. Máis nada, moitas gracias. Réplica do señor Eimerich Cano. Que vostede sempre non defrauda, señor Feijóo, non defrauda. Di, suba de impostos a todos, referirás ao canon da auga. Rebaixa de impostos a algúns, referirase seguramente a esa rebaixa dos impostos que gravan a adquisición de segundas residencias, etc. etc. Poderíamos seguir con moitos exemplos destes. Improvisada política financeira, si, privatización das caixas aprobada co concurso do Partido Popular. Rebaixa de impostos, si, eliminación do imposto do patrimonio aprobada co voto favorable do Partido Popular. Pero mire, eu creo que hai que ser algo rigurosos. Decía agora a señora Mato, non contestou, que ela outro día na Comisión de Benestar falaba aquí no Parlamento de 1.400 prazas, agora son 2.000. Ben, isto hincha, debe ser que lle votaron vostedes levadura. Ben, está ben, vai levedando a cousa. Pero mire, eu voulle aclarar unha cousa, non é facer, é abrir as que xa estaban feitas. Pero o que lle poño de manifesto é que nin siquiera para iso valen, porque nestes centros de día, lea Diario Oficial de Galiza dos días 19 e 21, abren só a metade das prazas que teñen eses centros de día, señor Feijóo. Centro de día de Carballo, 40 prazas, só van a abrir 20. Por que? É que non hai máis cartos. Iso sí, van gastar máis cartos privatizando a xestión, pero haberá 20 prazas que non se abren porque, claro, vostedes, en fin, onte aprobaron esa lei de disciplina orzamental e o primeiro non son as persoas. O primeiro non é a estabilidade das persoas, a estabilidade da súa vida, a seguridade no seu futuro. O primeiro é que Galiza vai ser a primeira da clase cumprindo co déficit público. Mire, eu non sei se a función dun presidente é decir estas cousas. Non hai diñeiro para rematar este ano na sanidade pública que está enferma. Estas son declaracións súas. Súas, señor Feijóo.
Vostede cree que o presidente da Xunta de Galicia está pagado polos galegos para meterlle medo aos galegos ou para decirlle que non poden enfermar a partir de agosto? Que está dicindo, señor Feijóo? Vaya Xa que rematando, por vostede favor, pon señora sempre o Emerich. exemplo, mire, cando di que Galiza cumpriu co obxectivo de estabilidade orzamental no primeiro trimestre e tivemos superávit, é como se unha familia, para chegar a fin de mes, desde o día 15 deixan de comer. Chegará a fin de mes, pero cunha saúde pésima. Iso é o que está facendo vostede con este país. Para presumir de déficit, para presumir de estabilidade, hai 50.000 dependentes en prestación. Reducen un 35% a axuda aos comedores xestionados polas AMPAs. Reducen un 10% as axudas para libros de texto. Abren a metade das prazas dos centros de día que debían estar abertos desde hai 2 anos. E así seguido, señor Feijóo. Remate, por favor, señora Emerich. Esta é a súa política. Estas son as consecuencias que produce. Non lle bota as culpas aos demais. O paro en Galiza, o malestar social en Galiza, é culpa e responsabilidade súa e do seu goberno. Mais nada e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica do presidente da Xunta. Sí, moitas gracias. Señoría, exactamente o número de prazas de escolas infantís non son 2.000, son 2.037. Novas. 2.037 novas. Comprendo, señoría, que si un goberno en época de crise é capaz de poñer 2.000 novas prazas de garderías en 2 anos e incrementar este ano outras 1.000, debería vostede, polo menos, de ter un pouco de respeto por ese goberno. En todo caso, señoría, como probablemente cando un representante do Partido Popular dice cousas a vostede non lle gusta, lle vou dicir outras que dicen algúns outros representantes. La aplicación de la ley de dependencia a nosotros nos genera un agujero cada mes. Fai uns días. Xa non é presidente o señor Barreda. Señoría, seguiremos falando. Señoría, é que non se dá conta que Galicia é España. Perdón, señoría, pero non se dá conta que Galicia é España. Ou é que quizás somos Portugal, señoría. Ou é que quizás somos Portugal. Pero, señoría, é fundamental estar orientado para saber onde un está. Estamos nunha parte da nación española, de acordo coa Constitución de 1978. Sí, señoría, sí. Llevou a falar, señoría, de máis cousas. O outro expresidente, cando un é expresidente, supoño que debe de ser escoitado incluso co mesmo respeto que cando era presidente. O señor Jordi Pujol dixo fai uns días que España non chega a fin de mes. E eu lle digo que se non adoptamos medidas na sanidade pública non vamos a chegar a fin de ano. E eu reitero, lle guste ou non lle guste escoitalo, xa sei que a vostedes non lle gusta escoitar a situación real, porque como vostedes viven nunha situación irreal. Sí, señoría, mire, vostedes gobernan en 42 concellos galegos e nosoutros non gobernan porque os seus militantes non lle fixeron caso e por eso os van a expedentar. Viva a democracia. Pois ben, viven con un goberno que sube o imposto de valor engadido a todos. Vostede está de acordo co incremento do IVA ou non está de acordo? Señoría, o canon da auga reiteraremos que non cobraremos a tarifa social e si cobraremos os que máis consumen. Non temos nin trampa nin cartón. Señoría, vamos a seguir traballando. Vamos a seguir traballando sin ningunha dúbida. Mire, sobre a Caixa, podemos, en moi pouco tempo, dar unha excelente noticia a Galicia. E estou convencido que todos os galegos, que realmente somos galegos, sin apriorismos, sin ideoloxías absolutamente do século pasado, podemos celebrar que podamos manter unha entidade financeira enraizada na comunidade autónoma. E, por fin, Galicia pode gañar tamén esa batalla. Gañaremos esa batalla, gañaremos a batalla dos servicios públicos e gañaremos outras batallas. Señora Imerich, hai dúas formas de xestionar. Incrementando os servizos públicos, dando máis aos que menos teñen ou deixando todo a deber. Yo reitero,
Nós, cando chegamos á Xunta de Galicia, falaba o señor Vázquez de facturas en sanidade. Non, nós nos atopamos 2.600 millóns de euros de facturas sin pagar, que equivale a toda a política social feita polo BNG durante toda a legislatura que deixaron sin pagar nin un euro. Moitas gracias, señoría. Continuamos co punto 6 de proposicións non de lei coa proposición do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia por iniciativa de dona María José Caride Estévez sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego en relación cos procesos de tasación e posa das vivendas nos casos de execución hipotecaria, así como o establecemento dun seguro de pagamentos, silencio, por favor, de pagamentos protegidos para a compra da primeira vivenda. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Caride Estévez.